Mesa 1, Langreo 1, Burgos 1, Murcia 3, Avilés 0, Atlético Astorga 1, Sporting B1, Zamora 1, Oviedo 4, Tropezón 0, Somozas 2 e Compostela 1, Coruxo 1. Xa está connosco, por suposto, don Gustavo Varela. Que tal, Gus? Hola, Óscar. Vaya partidazo que había hoxe na Malata, decisivo. Entre o Racing e o Logroñés. E ademais saiu de cara. Un partido moi complicado, moi comprometido pro Racing de Ferrol, pero acabou gañando por 1-0 diante da Unión Deportiva Logroñés. Dous equipos moi parellos, dous equipos cunha estrutura bastante semellante, dous equipos que depararon un espectáculo, eu creo que bonito, intenso, un partido de play-off. Iba a dicir previo de play-off, non? Pois porque é así, pero bueno, sí que se notou ese ambiente distinto, diferente, bueno, partido difícil de xogar por parte dos dous conxuntos, pero que, bueno, o acerto nese saque de esquina para o Racing, bueno, decantou, creo, o partido porque xogou un poquinho mellor. Estamos a ver as primeiras oportunidades, foron para a Unión Deportiva Logroñés, un equipo, bueno, xa o coñecemos todos, perigosísimo contragolpe, pero Racing é outro conxunto que ten moitísimas virtudes, sobre todo como local. Sí, eu creo que o Racing se impuxo na organización ofensiva, o sea, no movimento do balón co equipo do Logroñés por detrás, foi superior e na estrategia tamén, non? E en cambio o Logroñés na primeira parte foi superior nesas transicións, non? De contraataque que lle fixo peligro, non? Aí estamos a ver o único gol do partido e gol. Sí, entra claramente. E gol entra claramente ese remate de Joselu, parece que non houbo nin dúbidas, nin protestas, e mesmo na rolda de prensa recoñeceuse esa validez do gol, e despois na segunda metade parece que o Racing controlou un pouco mellor o Logroñés. Faltoulle igual marcar ese segundo gol que dera un pouco de tranquilidade, pero bueno, este Racing é un equipo solvente, un equipo que resolve ben os partidos nos últimos minutos, que se move ben con marcadores curtos e ao final conseguiu esa victoria por 1-0. Ben Vijuelo, ben o Logroñés, e conseguimos gañarlle aos dous. E bueno, estar en unha boa disposición de aquí ao final do campeonato para acadar o primeiro objetivo, que era entrar entre os 4 primeiros, ¿no? Aunque algunos me llamen gilipollas, fantasma, siempre os digo lo mismo, que de una derrota se aprende más que de 10 victorias. Pero claro, puto aprendizaje, es la hostia, es jodido. Más vale ganar y ser un ignorante que ser un perdedor y saber la de Dios, porque al final te van a echar la puta que es igual como un palmés. Estamos ainda aquí pensando en todo o que dixo Pouso en 20 segundos. Está dicindo Tito, claro, hai xeitos de dicilo, pero que reflexión. Sí, é verdade. Porque a verdade é que a filosofía que ten a súa declaración é curiosa. Moitas veces o que dis, a forma influye, o fondo tamén, pero aquí a forma leva todo o espectacular, pero o fondo tamén é significativo, Moi ben. Moi ben, Carlos. Eu reivindico Carlos Pouso todos os días no show. Todos los días por Luisito Carlos Pouso, Carlos Pouso Luisito, bueno, moi ben. Bueno, imos co outro partido destacado desta xornada que enfrontaban un derbi galego con Compostela e o Coruxo, máis en xogo quizáis para a Sociedade Deportiva Compostela, que perdeu unha clara ocasión de achegarse a eses 4 postos. Non lle digas eso ao Coruxo, que no, claro, ainda ten esa ilusión claro, de xogar a Copa, matemáticamente é posible. O que pasa é que o Compostela tivo tan preto poñerse a 2 puntos dese cuarto posto. Marcou os 21 minutos este gol de Quín Araujo. Realmente Compostela xogou moi ben na primeira parte, estivo moito mellor que o Coruxo, conseguiu adiantarse, o resto de resultados eran favorables e dábanse todos os condicionantes. O Vijuelo iba perdendo, a Unión Deportiva Logroñés iba perdendo, o Compostela estaba xogando moi ben, ia gañando, pero no minuto 45, non sei se un gol, Xosé Luis Tito, pode cambiar tanto un partido. Minuto 45, primeiro remate a porta do Coruxo, ese gran remate de Rubén Rivera a saída dun córner, e na segunda parte todo cambia. Xa un Compostela máis precipitado, un Coruxo máis sereno.
que non é mesmo iso o vestiario con un 0 que empataba o partido na última xogada. Última xogada, pitou o árbitro ao final. Non sacaron de centro prácticamente, Sí. non? Segunda parte vemos Compostela pois, que non foi tan combinativo, oportunidade esta de Lemos clarísima, pero Coruxo tamén tivo as súas, como ese lanzamento de Álex Fernández. Foi unha segunda parte moi bonita, onde o gol puido chegar para calquera dos dous lados. Ao final non acabou caendo de ningún dos dous. Esta é unha oportunidade de Borja Navarro e imos ver unha última de Alcañiz, un partido que, como dicimos, estivo marcado do empate. Te hagan ese gol nos ha hecho daño, es verdad, y hay que reconocerlo porque el equipo no ha salido igual, no aprieta igual, no ha estado a gusto con el balón. Nos partíamos en estes últimos 5 partidos da temporada, igual que o Compostela se plantexou a posibilidade de gañar 5 partidos, nós non pensábamos o contrario, se iso nos pode chegar a posicións da Copa do Rei. Pois o Compostela tiña nesta xornada un rival que estaba procurando chegar a eses postos de Copa do Rei para a vindeira xornada outra vez, porque o Somozas tamén está insistindo niso. Son dous dos mellores equipos da segunda volta e que lle dicir o Somuel. Esgotanse os cualificativos, xa non sabemos que decir dos Somozas. Ten 48 puntos, está matemáticamente salvado. Está matemáticamente salvado agora mesmo o Somoza, xa non pode decir Michel aquelo de que matemáticamente non estamos. Está matemáticamente salvado despois de conseguir a cuarta vitoria consecutiva, gañar no campo do Tropezón por 0-2, este o 0 marcado por Ever. Bueno, realmente eu non sei se a confianza, se é un momento de forma. Foi un equipo que creceu dende a adversidade, dende aí se veu forte mentalmente, nos momentos máis críticos estivo aí, non se veu abaixo, non se afundiu, e cando a cousa foi un pouquiño a favor, foi un equipo que se disparou moi ben por Michel, moi ben polos xogadores, polo clube, ademais, con tantas xornadas de anticipación se estar salvado, é un auténtico éxito, un mérito para todos. 0-1 Ever, 0-2 Alex Ares. Primeiro gol na temporada para él. Pois nada, temos nestes momentos a dous equipos loitando por entrar entre os 4 primeiros, Racing de Ferrol e Compostela, 2 pola Copa do Rei, Coruxo e Somozas, e outro aínda pola permanencia, pero que deu un paso de xigante nesta xornada. Eu creo que dixémolo a fin de semana pasada, na casa o Celta B, quedabanlle 3 partidos, agora quedanlle 2, pero se sacaba eses partidos da casa, eu creo que estaba salvado. De momento, Xosé Luis está cumplindo. Sí, e con un equipo Valladolid B que é dos millores dos filiales nas categorías de segunda B. Non era doado xogar contra este equipo. E ademais un Celta B que soubo sufrir no primeiro tempo, Valladolid B tivo oportunidades, pero na segunda metade, ao pouco de comezar, aí está o gol de Jelko Pino, que apareceu ao principio, despois desapareceu, foi a xogar co xuvenil, porque aínda está en idade xuvenil, e agora volve a aparecer nas aliñacións, bueno, des que está Toni. Bueno, eu creo que a veces os xogadores teñen que pasar por etapas, a veces tens que queimar outra vez unha etapa hacia atrás para pegar dúas hacia adiante, non? Home, cando xa estaba, por exemplo, o ano pasado estaba bastante consolidado, porque xogou toda a temporada. Baixar non é nada doado, pero home, se volve outra vez a funcionar, pois benvido sexa, non? Pois aí vemos o 1-0 de Jelko Pino e o 2-0 desa fichaxe estrela, poderíamos consideralo así, Josep Señé, que decidiu con ese segundo gol o partido diante do Valladolid B. O único lunar neste partido foi a expulsión de Javi Que, o mexicano, bueno, por esta xogada na que recibe a agresión o pisotón dun xogador do Valladolid, cartón vermello directo, e despois a Javi Que, por un empurrón sinxelo que apenas o apreciamos, viu outro cartón amarelo. Foi o único malo do partido. Era muy importante ganar hoy aquí porque, bueno, pues para seguir escalando en la clasificación. Evidentemente no está hecho, tenemos que ir a sacar 3 puntos la semana que viene a Logroño, luego nos vienen 2 partidos en casa que también son muy importantes y queda poco y tenemos que afianzarnos arriba.
Aí está a clasificación, co Oviedo líder destacado, vai acabar primeiro e vai ter esa vantaxe de ter dúas oportunidades para ascender. O Murcia de momento segundo, sería importante para o Racing de Ferrol tamén intentar asaltar esa praza, sobre todo por esa facilidade de xogar o encontro de volta na casa, teórica facilidade. Bueno, xa veremos se o consegue. De momento, no Deportivo Logroñés completaría ese grupo de equipos, anda aspirando o Guijuelo e a Sociedade Deportiva Compostela sexta con 56 puntos, oportunidade perdida nesta xornada, veremos que pasa nas seguintes. Somozas e Coruxo buscando incluso poder chegar, por que non, a Copa do Rei, de momento desas posicións, oitavo e noveno, e posteriormente vemos como o Celta B é 13º con 41 puntos, tomando esa boa vantaxe respecto ao Langreo, que é o equipo que agora mesmo está en posto de promoción con 37. En descenso, Zamora, Lealtad, Tropezón e Marino de Luán.